8 anos despois do acto de investidura que proclamou de forma inesperada a Fátima Abal como alcaldesa, o Concello de Cambados volve vivir unha situación similar. A corporación está formada por 8 concelleiros de dereitas e 8 de esquerdas, co que a alcaldía dependerá da decisión de José Ramón Abal e Cambados Pode. O seu partido repetiu cun concelleiro, aínda que quedou moi preto do segundo. A clave é traballar, estar comprometidos con Cambados, nós primeiro no goberno e despois na oposición estes últimos 4 anos, e chegamos a acordos plenarios, chegamos a acordos con todas as forzas políticas, en base a iniciativas, en base a mocións que presentamos no pleno, defendendo aos veciños e veciñas de Cambados nas diferentes situacións que se iban presentando no día a día e que o goberno municipal non era capaz de solucionar. José Ramón Abal abre a porta do diálogo a calqueira candidato. Nunhas eleccións locales non hai dereitas nin esquerdas, nós non falamos de bloques, nin un lado nin do outro. Nós, no 2015, nós non patamos nin coa esquerda nin coa dereita, patamos cunha persona, en aquel entonces Fátima Abal, e nestas eleccións e neste proceso ahora que se abre, pois igual, nós non vamos a patar con ningún partido político, vamos a patar con personas. A formación non bloqueará ningún outro partido, pero sí defenderá que se cumpran os 14 puntos do seu programa. E sabendo que o noso objetivo prioritario é que os 14 compromisos que levamos no programa electoral que se cumplan. Eso é o que van a valorar os veciños dentro de 4 anos. Fixemos unha serie de propostas, unha serie de compromisos que son ben poucos, que son 14, basados a maioría deles nas mocións que se aprobaron e que non cumpliu o goberno municipal. E, polo tanto, vamos a ver que puntos de unión, que puntos en común temos coas distintas forzas políticas. Moitos dos puntos da súa campaña foron aprobados en pleno no último mandato sen levarse a cabo. Aínda que non descartou a ningún candidato, sí que considerou que Cambados necesita un goberno que mellore. Non hai ningún malestar, foi un equipo de goberno que temos dito en campaña electoral e dixemos nos debates, inestable, con pouca capacidade de xestión, con moitos erros importantes. Eso non é nada novedoso, o dixemos durante os últimos 4 anos, o dixemos en campaña electoral, e ora o que hai é que ver como solventar esa situación. Cambados Pode aínda non comezou a negociar con ningunha formación, pero a semana terá lugar unha reunión de partido para establecer a folla de ruta das súas negociacións.